E que muller e traballo son conceptos que van unidos dende sempre. E que se nos fixamos un poquinho xa nos decataremos de que están presentes nas nosas realidades cada segundo e en cada recurso da terra. Non obstante, é verdade que nunca está de máis que haxa un día de lembranza para todas as mulleres, traballadoras incansables por natureza, un día de lembranza porque nos serve de reflexión sobre o incalculable valor que en realidade temos todas nós para a familia, para o noso traballo, para nos mesmas e, en xeral, se pensamos, para que o mundo siga funcionando. Nesta liña, o Concello da Estrada acaba de realizar unha nova aposta por dar visibilidade ao traballo e loita das mulleres, un traballo que moitas veces é case imperceptible, e faino coa creación do Premio Honorífico ao Labor das Mulleres do Concello da Estrada. Como muller eu mesma, desexaría que este premio tivese unha continuidade infinita no tempo e que supoña un chanzo máis nas políticas de igualdade que se desenvolven no municipio e que cada ano se vai conformando como un pequeno, gran recoñecemento do intenso labor que fan todas as nosas veciñas. A igualdade constrúese cada día e fese con moi pequenas cousas. Ainda que falta moito camiño por percorrer, é verdade, todas e todos esperamos que se faga dun xeito firme e o máis rápido posible, para que algún día o recoñecemento ás mulleres e o seu traballo este 8 de marzo teña en realidade un carácter festivo en lugar de reivindicativo, como ainda debe ser nestes tempos. En calquera caso, o certo que hoxe temos motivos para amosar o noso mellor sorriso pola primeira edición deste premio. E por iso, e para contar o mesmo, ten a palabra agora a concelleira de Igualdade, a María Borda. Pero que os facedes son remolóns,
Non é pagar facenda, eh? Non é pagar de facenda, estar de tranquilos, que sabía que estaba chamando a gestoría, é apagar os móviles, porque cando falo eu, que, bueno, non teño estudios ni nada, non pasa nada, pero cando fala xente importante que di cousas boas, é mellor estar escoitando a xente que fiel, non? Outra cousa que vos quería decir, que, bueno, disculpade, porque ao largo da intervención seguro que castrapeo un pouco, eu estudié na Coruña e eso te marca, neno. Entonces non estudiei nos Maristas, nen no liceo, estudiei nun colexo de integración social, con gitanitos, orquilans e cousas destas. Pero bueno, estudiar non estudiei moito, a mí deron o título. Dixeron Tierra da Estrada, carpinteiro, ali era así, o da Estrada e Sarria era carpintería, Ferrol e Coruña daban de soldador, e as de nosa peluquería estética. Notase que por ali fai falta moita chapa e pintura, aquí vexo moitas caras descubertas, así que por ahora estamos ben. Cando me dixeron que tiña que falar da muller, dixen, pero como decides que tiño que falar da muller? Que eu estou solteiro e miña nai está comigo por ter alguén que na coite. Dixen, que vou falar da muller? Eu vou salir daqui a pau. Vamos meter unha panadera. Mesmo mal que está un pouco igualado. A muller. Pois para falar da muller, eu penso que primeiro o que temos que facer é pensar como unha muller. E para pensar como unha muller, pois un folgo, mentalizeime, en 5 segundos acabei esgotado. É dificilísimo. Saquei os zapatos de tacón, o vestido de lentejuelas que me puxera, collín a cortacutículas que anima, porque é máis guai, e senteime no sofá, vendo Sálvame, nadie o ve, pero é líder da audiencia, non sei porqué. Entón, estaban en Sálvame, entrevistando a unha señora e preguntándolle por unha muller. As mulleres tendes unha cousa, cando se vos pregunta por unha muller, decides a vosa nai. Pero aos homens, cando se nos pregunta por unha muller, que decimos? Non fai falta que contestedes, solo pensade para vos en que muller estades pensando. Pois tamén na nosa nai, casi seguro, ou na nosa avoa. Basicamente na persoa que nos criou. Pero preguntadelle a un home por outro home. Dependendo da idade, vai vos decir ou Di Stéfano, Cristiano Ronaldo. É a muller, ou Juan Pardo, ou el vampiro de Crepúsculo, non? Esa é a miña idea de hoxe, de decirle, vamos a ver, por que pensarmos nós, nas nosas nais ou nas nosas avoas, se que realmente traballa o pai, non? Porque unha nai non fai nada. O único que fai é andarnos paseando, veña para o colegio, veña para o médico, as actividades extraescolares, e despois para a casa. A estar ali todo o día na casa, forzada, desde cando vai ás compras, vai de comer, freja, limpia por ali, coida dos animales, dos de 4 patas e dos de 2, pero pouco máis, vai, non? E despois de por riba sempre anda alegre, contenta, con boa cara e super feliz. En cambio, vos pensar en Cristiano Ronaldo, non, no vos o pai. Cando chega a casa, todo deslomado, que se senta ali, ela ainda por riba ten ganas de falar. O pobre home que chega feito un Cristo de traballar todo o día, claro, ela está ali, todo o día vendo da novela na casa, e chega, ainda ten ganas de falar. Pois eu penso que é o caso que ven hoxe, non, o da señora María del Carmen. Penso que esta muller, claro, con 5 fillos, non debía ter moito que facer, estaba aburrida, non? Ali aparte, as lavadoras daquela que había, os microondas, as actividades extraescolares, non lle deste moito traballo, era dos tranquilos, non? Tranquilito, porque eu digo, a miña nai con 2, éramos 2 rebeldes, a señora María con 5, como faría? É iso que, agora temos a eso, que xa parvemos rapates ali, antes era o grupo que ali espabilábamos, aí non tiña descantar máis o lolo. Con 5 rapates, eu penso que cando falamos da muller, decimos foi cofundadora de tal empresa, que cando falamos do home solemos decir foi fundador, non? Foi cofundadora porque nós aquí temos mulleres bravas. Na nosa terra que hai son mulleres bravas. Como dixen antes, son carpinteiro, así está o sector do mueble na Estrada, perdón, pero nunha excursión que fixéramos cando estábamos estudiando, que éramos uns pipiolos, un señor, falando estranxeiro, abriu uns ollos.
porque fomos a ver unha fábrica de chapas para salpicaderos de Ford, todo eso que leva de madeira, cortan as en Valencia. Entonces díxome, oi gallego, como son los gallegos, mira que es difícil negociar con un gallego, Nos que nos jalaban un boli, seguimos súper contentos, digo, tienes que negociar con nós, es difícil, estás solo. Es que los gallegos, una vez que tienes cerrado el trato con el gallego, te viene la mujer por detrás. Es cierto, nos vivimos en una sociedad de matriarcal que se nos checa a ser por eso como estaríamos. Porque mirad la mayoría de las empresas, que a esta mujer por detrás, siempre suelen ir mejor. No sé por qué. E tenemos mujeres bravas, pero ya no le indican desde un principio, ya tienen ese instinto. Cuando digo bravas, no es bravas en plan malas personas o bruscas, ariscas, sino bravas en plan personalidad fuerte, ¿no? Indicando, por ejemplo, antigua lema, que eso conocedes a todos. Ainda algún foi feito na lema, aquí. Antigua lema, se estaba allí, o otro de Suiza, los cuellos de la camisa levantados, la camisa por fuera, acercaba a esa chavala. ¡Jastas pista! El primero que partía era él. Bueno, pero póngalos los cuellos de la camisa, vete por dentro y luego guardamos. Esa es a nuestras nais, a nuestras abuelas y a nuestras mujeres. Yo pienso que esa también era idea un poco cuando, el señor Manuel, o vuestro pai, llegó uno, le dice, María, vou montar unha panadería. E dixo, unha panadería. Vou te axudar eu, porque senón, ti, vas a chegar escabellado a casa e non vas querer falar. Entonces, sempre estamos debaixo das nosas nais con ese cuidado que eu sinto moito. Política de igualdad. Eu intentei, dice que sí, somos iguales, vou a pensar como unha muller, metínme no papel, esforceime, coñín folgos, entercéime, 5 segundos de reflexión introspectiva, imposible. Sinto moito, non somos iguales. Non somos nin mellores nin peores, pero non somos iguales por unha cousa, unha carencia de educación que veo desde a época do Cavernícola. Nacho Novo, no seu espectáculo do Cavernícola, é certo, por unha razón antropolóxica, nós, os homens, cando éramos cavernícolas, só tiñamos un objetivo, que era a caza, facer os aperos da labranza e tamén os aperos para cazar e ir cazar. E as mulleres, en cambio, eran de recolectoras, tiñades que falar entre vós, organizar. Nós non podíamos falar, porque senón o cervo que estábamos a punto de cazar marchaba. Entonces vos podes gastar tantas palabras por segundo, por minuto, por eso reaccionades tantos estímulos dos escaparates das cancelas. E nós, en cambio, seguimos sendo cazadores a día de hoxe. Sentámonos diante do televisor. Vos tendes outra capacidade organizativa que, ao largo dos anos, vos tendes enrolando noutras actividades. Como é na casa, que non hai traballo. A casa non hai traballo e por iso o valor de moitas mulleres, porque aparte de traballar na casa emprenden unha aventura empresarial axudando o marido ou pola súa conta. Os homens, por moi bo empresario que sexades, chegades á casa e pensades que axudar a limpiar a casa é levantar os pés mentras ela pasa a aspiradora. Eso non é. Ahora, non quero meter a nadie nun compromiso, pensade o pa vos. Os máis novos, non, porque xa nos educaron de outra forma, xa nos temos que valer de outra forma. Pero os maiores, cantos de vos, sabedes donde se xa o papel higiénico na casa. Se preguntamos, seguro que un 30% como a moito. Esas pequenas cousas son as que fan honor a este premio. Porque non é só que sea unha muller, unha empresaria, ou que sea só unha ama de casa, ou que sea unha boa veciña. Senón é todo o conxunto que fai. Porque a premiada do ano que ven, igual non é empresaria. Pero sí que a súa labor tanto incideu na súa familia,
como no sé, concello. Lendo así un pouco para preparar isto, en 1946, unha empresa con 132 pesetas, que agora vale un millón e pico de veces máis. Por non tendes funcionarios traballando na empresa, non? Era apuntar, eh? Unha empresa familiar desde 1946, é que eu penso que o símbolo máis, non sei, que resaltar para o reconhecemento da señora María non é este premio, ainda que está ben, porque hai que reconhecer o valor das mulleres, porque os homens famos un día internacional do homem, seguro que nos pilla ou vendo o fútbol ou na taberna. Non aparecemos. Pero sí que fai falta resaltar, non? E sobre todo nesta sociedade matriarcal, como dixen antes, o importante que é a nosa nai, eu penso que o premio máis importante é a liña esa de doces artesanes que van a sacar en panadería Cervela co nome de Dona María. Porque creo que eso sí que é realmente o que lle dá valor tanto a este premio como a Consellería de Igualdade como a todas as mulleres que están aquí presentes, non? Porque, aparte de ser unha empresaria, aparte de ser unha veciña, fundamentalmente foi unha boa nai que supo educar a uns fillos que hoxe en día tamén lle queren reconhecer eso, non? E nada máis. Era isto solo de decirvos, gracias por contar comigo, e nada, que teña continuidade o premio. Continuar agora co acto e pasar a parte máis solemne coa lectura da acta do xurado deste premio honorífico o labor das mulleres a estar nesta súa primeira edición. Como ben sabedes, como nos acaba de lembrar Pablo, o galardón recae unha muller emprendedora, loitadora, nai e, sobre todo, moi boa persoa. En calquera caso, pídolle a concelleira María Gualdad que se enxegue aquí para dar lectura o fallo do xurado en lembrar un nome e as características e a historia da carta. O xurado do Premio Honorífico ao labor das mulleres do Concello da Estrada, constituído ás 21 horas do día 4 de marzo de 2013, na sala de xuntas do Concello da Estrada, cos componentes que a seguido se relacionan. A María Gotar Cora, como presidenta, Juan Costana Carbón, Belén Lobos Laudieites, José Margarinos Maceiras, Raquel López López, Teresa Villar Rosende, Margarita Cornet Reta, Enrique Vázquez Pernas, como secretario. Entendendo e reconhecendo os méritos de todas as candidaturas presentadas, o xurado acordou conceder por consenso o primer premio honorífico ao labor das mulleres do Concello da Estrada a dona María del Carmen Zamar Vázquez, cofundadora de Panadería Cervela nos anos 40, anos onde a tesitura política reduciu a muller a un papel insignificante na sociedade, en o que iniciativas laborais como a emprendida por María del Carmen tiveron grande importancia a hora de poñer fin ao trato insusto ao que tiña sido sometido o xénero femenino. A nosa homenaxeada foi unha muller humilde que simultaneou o traballo na panadería co cuidado da súa familia. E máis as dificultades que tivo que afrontar ao longo da súa vida, aínda encontrou tempo para axudar aos seus vecinos. Hoxe en día, Panadería Cervela, con máis de 70 anos de actividade, está dirixida polos seus tres fillos, cunha historia personal, empresarial, profesional e social moi importante na sociedade estradense e que conta actualmente cun número importante de empregados e unha media destacable de mulleres empregadas. Cervela é, por outra banda, unha empresa innovadora, solidaria e comprometida con medio ambiente, ademais de estar en constante crecemento. Este premio será entregado en acto público vindeiro venres, 8 de marzo, ás 20 horas no MOME. E non sei que outro xeito desta reunión darse por realizada cando xa ás 22 horas, co mesmo lugar e data a reivindicarnos. Asinado, todos os estende da mesma ao pé da presente acta do secretario Francés. Agora imos ver un vídeo sobre a creación deste premio e a trayectoria vital, profesional e persoal desta muller que desexamos que sexa a primeira de moitas máis reconhecidas con este ano. O día de 8 de marzo, Día Internacional da Muller, pero nós queríamos enfocarlo somente directamente a unha das nosas vecinas. Por lo tanto, parecemos un
premio o este tipo de homenaje, que non hai un premio tal e que un concurso non é un homenaje un pobo da Estrada, unha superficie. Anos, por outra parte, porque nos parece pues, de moito mérito que unha persona como foi a señora primeira neste caso, pois que levara adiante un negocio que era familiar, un momento moi difícil. Es... A figura de Pío Famar, pois tomaron en conta varios factores da época de posguerra, e moitas dificultades para todo o mundo, evidentemente, para Miguel Montes Mañi. Aí apreciamos eso, a idea de iniciar un negocio con seu home, ter fillos, os fillos que tiña a loitar por ele, quitar o seu adiante, a súa tamén valoroso a súa faceta solidaria. Comentouse que María, aparte de cocer, porque era o seu negocio evidentemente, tamén nos seus fornos de fillos iban a cocer o pan para poder levar as súas casas. Cuando 47, 48, meu pai e miña nai montaron unha panadería alquilada en un forno pequeñín e matalobo, na cantina fin, pois cachou a familia, manchando unha estrada. E xa miña era aquela, tiña que ir a repartir unha mula, que era moi, as unhas eran moi difíciles para repartir, porque tamén querían andar, non andaban, tamén non querían andar, non andaban. E xa miña era e tiña dos. Levándose ben con vizinhos todos, e despois, moi traballadora, humilde, ainda facía as súas limonas cando había unha necesidade, e non era poder a moito, pero ela era de boa idea. O símbolo de moitas mulleres que tamén teñen a súa remoto na estrada, en toda a Galicia, non? E que, bueno, conseguiu con moito esforzo, normalmente na sombra, pois salía adiante que os filhos que teñen negocio, pois próspero, que é moi necesario, como vos decía antes, pois, para premiar ao lado de tantas e tantas mulleres que están na sombra, que realmente son as verdadeiras protagonistas, non só do día a día, senón penso que da historia. Tal xo traballo xa que foi eso, estar na panadería, cocer, levantarse, traballar, cuidar aos fillos, el del pan. Y así fue un continuo trabajo de la vida. Daba cuánto ánimo a mi vida con mi mamá, pero son ante un árbol de caída, era sin un mago, había... Contaban de cosas, pero de creer, era... No me dio medio que año, no había otro que me haya notado así. Gracias a todos por acompañarnos.
era un día tan especial para nós, fillos, netos, e unha neta que está aquí. Agradecer ao xogado, ao xogado, en especial a COE, que son un pedazo de pan, por proponer a nosa nai para este galardón tan emotivo, para que recibe que recibe con súa nai. Penso que hai moitas mulleres na estrada que merecen este galardón. Só no noso labio podemos notar a moitas que naqueles anos sacamos a súa familia xaliante, como é pouco de medios, a parte do que dices, pero non está aquí, é como era moitísimas mulleres da Vido Barrio, a señora Celia, a Vida, a señora Celia, a señora Fina, todas eran amigas de miña nai, por eso xente merece esa atención tanto como era, bueno, que miña nai tamén a merece, non? A mí é unha cosa que me resulta moi difícil, cando unha periodista que un día que pensaba o que facía miña nai. Con señores é difícil decir o que xa nai. Pero un día, vendo un programa un discurso, di unha palabra dun señor, de Pablo Neruda, cando entregaron o Premio Nobel de Literatura. E falaba da xente que, bueno, que fai as cousas porque falaron un premio, e outras que non. Eu penso que isto, gostou moito, porque fala dos panadeiros e das panadeiras, e dir, o poeta non é un pequeno dios, non. Non é un pequeno dios. Non está asignado por un destino cabalístico superior a que nos ejercen outros menesteres ou oficios. A menudo, expresé que o mellor poeta é ese hombre que nos entrega el pan cada día, el panadero máis próximo. Que non se pede dios, que é cumple, non se pone, respetuosamente, su humilde faena de amasar, meter o horno e dorar, entregar el pan de cada día como unha obligación comunitaria. E así, despois de chegar a alcanzar esa sencilla conciencia, o outro que era a sencilla conciencia convertirse en parte dunha colosal artesanía, dunha construcción simple ou complicada que é a construcción da sociedade, da transformación das condiciones que rodean a homens. Na entrega da mercancía, pan, verdad, vino, sueños, se o poeta se incorpora a esta, nunca gastado a lucha por asignar, confinar, cada un, perdón, cada un en sus manos, la de otros, su relación de compromiso, su dedicación y su ternura de trabajo común de cada día y de todos los hombres, el poeta tomará parte de parte del sudor, en el pan, en el vino, en el sueño de la humanidad eterna. Solo por ese camino inalienable de ser hombres comunes, llegaremos a descubrirle a la poesía el anchuroso espacio que le van recortando en cada época, que le vamos recortando en cada época nosotros mismos. En mi área era así, dedicabas a hacer, a trabajar, que no quería abrir ni cosas de estas, por eso me gustaba a mí, pues, porque me dijo para él. Muchas gracias a todos, de nada más. Este acto en una cadena especial de reconocimiento a Muriel Carballadores, para eso deseo ya con alcalde de la Escalada, José López. Bueno, muy buena noche a todos. Decía ya ahora venindo que es muy difícil para los manayos, tremendamente complicado, ¿no? Si le dicen un homenaje merecido, como que se le está rendiendo hoy aquí. E como que se pretende rendir a todas as mulleres, a todas as nais, a todas as que nos fan a vida máis fácil. Non sei, ademais, me produce unha especial satisfacción, porque, aparte de moitas caras amigas, veixo moitas nais, veixo moitas mulleres, veixo moitas veciñas que se quixeron e que son orgullo da estrada, porque, cando un como alcalde vai a algún sitio e di que, por exemplo, pues, a estrada é o concello que máis asociacións de mulleres rurais ten na provincia de Pontevedra, que máis actividades están a desenrolar, que máis implican na vida diaria do noso rural, pois ser unha gran satisfacción, un gran orgullo. Hoxe, pois, orgullo e satisfacción de ver aquí a moitas de vós que están facendo ese traballo tan extraordinario a nivel social e a nivel comunitario, pois creo que é un pouco o orixe e a ilusión que tiñamos todos postos neste evento. Creo que ese é un dos objetivos e outro é a emoción. Creo que emocionei bastante e estou bastante emocionado por ver como, bueno, pues, se fai un reconocimiento a unha familia moi querida por todos e que fixe un traballo, que falta un traballo extraordinario, en beneficio, evidentemente, como empresarios, pero que teñen
Como decía, o día que fixeron a presentación de esa liña que decía Pablo, de esa liña de conducción da señora María, teñen un especial compromiso, unha especial solidaridade, non? E iso nestes tempos que corren é realmente importante, eu podo garantizar. Así que, en primeiro lugar, agradecer, como non pode ser de outra forma, as asociacións Mulleres Rurais, as representantes que nos acompañan aquí, a todas as mulleres que están hoxe con nós, os compañeros da corporación, que tamén nos acompañan, a familia presente e a todos os amigos e as amigas, os veciños que estades aquí, e que lembrarvos, como se repiteu hoxe, non? Que hoxe é un día especial, de 8 de marzo, celebramos o Día Internacional da Muller. Un día no que todos nos queremos solidarizar polos dereitos e a igualdade da muller. Un día no que é unha celebración que o gañá, pois non tuvéramos a necesidade de festexar e de celebrar, porque eso sería o máis mellor síntoma da normalidade e da igualdade. Pero neste caso, desde logo, nos obriga a convocar, nos obriga a estar hoxe aquí para reclamar o dereito da muller, o dereito á igualdade e o dereito a ocupar ese posto que se merece. Non? Creo que ese foi o orixe deste reconocimento e, humildemente, e eu como representante da Corporación Municipal, das tres forzas políticas, que nos puxemos e nos marcamos o objetivo de buscar este pequeno, como decía a concelleira, este pequeno reconocimiento que non por ser un pequeno reconocimiento non vai cargado de sentimento, de ilusión e, sobre todo, de esperanza, non? De esperanza para un futuro mellor. Eso nos garantiza que eventos como que hoxe nos convoca neste museo do Móvil da Maneira, son importantes para conseguir que a muller gane, siga gañando terreno na nosa sociedade. Depende de nós, depende das empresas que contratan o seu personal, dos pais a hora de educar os seus fillos, dos gobernos a hora de legislar debidamente. A igualdade de xénero non é unha cousa allea, é unha cousa que nos incumba a todos. Estamos obrigados a dar un exemplo no día a día e a comprometernos no noso entorno, no noso entorno máis próximo. Por iso que este tipo de iniciativas, creo que ademais de ter esa carga, ese valor tan importante, ese valor simbólico, pois que quere dar, ou se quere poñer, o Concello da Estrada un paso adiante, dar un paso adiante na defensa de todas estas vontades unidas hoxe aquí neste fermoso acto. Iniciativa que parte co único objetivo este ano como primeira edición deste reconhecimento, de reconhecer a través deste premio, deste reconhecimento o labor das mulleres estradenses que co seu exemplo puxeron en valor o papel da muller nos ámbitos sociais, nos ámbitos empresariais, no ámbito da vida, do día a día. Como decía Benito Cervela, seguramente o máis importante que tenga alguén que non queira merecer un premio será eso, non querer merecelo e querer ser partícipe e ajudar as persoas que están no seu entorno, no seu alrededor. Creo que esos pequenos valores, esos valores a veces ocultos e que non chaman tanto a atención, creo que son os que debemos de potenciar e valorar con este reconhecimento de todo un pouco. O exemplo de doña María del Carmen Zamar ten un doble mérito que abrangue tanto a súa faceta profesional contra a panadería Cervela, pero por encima de todo, por encima de eso, a súa faceta pessoal. Estamos falando de unha muller que, como ben se dixo e como ben podemos ver neste último vídeo, escribiu o seu legado vital nos difíciles tempos da posguerra. Unha muller que, como moitas outras en Galicia, debía de facer simultáneo o seu quefacer profesional co cuidado de 5 fillos e que o tempo que lle levaba o pan aos seus veciños acompañábase por reparto cunha boa acción, cunha verba de amistade. O esforzado labor de doña María tivo o indubidable mérito de deixar tras de si un legado personal, empresarial e social imborrable e imborrable lembranza na nosa vida. E tivo o mérito de facelo nun ámbito laboralmente acotado para os homens. Cervela é hoxe por hoxe unha empresa innovadora, unha empresa solidaria comprometida con o noso concello, unha empresa que dá traballo a moitas persoas na nosa vila, hoxe en día un valor importante e, desde logo, un valor de compromiso social e unha próspera realidade asentada sobre unha herdanza, sobre uns guiares sólidos, construídos, desde logo, co traballo, da dedicación, da complicidade e da implicación dos seus socios fundadores e seguido, desde logo, co cariño e como facer de unha segunda xeración que está ao frente desta iniciativa, deste proxecto empresarial que eu quero e todos lle auguramos un esplendoroso futuro. E todo baseado en tres palabras que eu creo que, unha vez máis, resumen o objetivo deste premio. Amor, traballo e constancia. Creo que son as tres facetas máis importantes que deben de destacar
e que deben de quedar no recordo das persoas que se vayan recoñecendo neste premio ás nosas mulleres e que espero, sinceramente, que o de hoxe, este pequeno acto humilde, represente cada un de nós, pois ese amor por a nosa nai, ese amor por a persoa que sempre nos cuidou e que nos trouxe ao mundo e, desde logo, por ser persoa loitadora, traballadora, incansable e que nos dá todo a parte de nada. E iso é doña María del Carmen Zamar e iso é cada unha de todas as que estades hoxe aquí e é cada unha das máis de 10.000 mulleres estradenses que traballan e se esforzan no día a día para sacar adiante a súa familia, a súa casa, os seus postos de traballo e os seus proxectos empresariais e os seus proxectos vitais. Por eso, enhorabuá a familia Cervera, enhorabuá a todas as mulleres anónimas que hoxe están aquí e as que están representadas por as que estades hoxe aquí e queremos e debemos seguir sendo conscientes de contribuir con o noso exemplo a poñer en valor a todo ese traballo e todas esas persoas e avanzar de forma decidida na equidade de xénero entre homens e mulleres. Moitas gracias, enhorabuá a Corporación Municipal está por esta iniciativa, enhorabuá a todas as mulleres e desde logo que dure moitos anos e que sigamos reconhecendo este maravilloso e este fermoso legado que nos deixaron as nosas nais e que nos deixaron as nosas mulleres. Moitas gracias.